Despois estaremos con todo o equipo da Panorama, con Lito tamén, que están todos aquí hoxe, cantantes, bailaríns, músicos, que estaban tocando en directo, Un aplauso grande para os músicos que estaban tocando aí en directo. Rock and roll. Bueno, eso será dentro dun anaco aínda. Vamos ahora con show. Sabedes que este ano, esta temporada, como todo está subindo de prezo tanto, todo está máis caro, todo está máis caro, todo está máis caro, oxe dis que baixa o gasoil algo, pode ser? No. Porque claro, suben 10, baixan un, suben outros 10, baixan outro. Como dixe a miña filla cando empezou a Covid, van a morrer todos. E se irán todos a maioría. Bueno, da igual. Bueno, nos están vendo vostedes de que todo está subindo, todo está máis caro, pero nos somos da idea que, para saber se as cousas suben ou non, hai que saber o prezo das cousas. E isto é o que facemos neste show, que facemos de vez en cando, que se chama O Precio Xusto. Ben, atendos público de plató, este é un xogo sobre todo hoxe para xente un pouco xa que teña unha idade. Non? Verdad, Mon? Porque hoxe a pregunta xa hai que... non vale para chavalada, non? No, é complicada, sí. No, chavalada que va. Chavalada non. Non ten ni idea. Pero bueno, para xente maior vale este xogo moi ben. Nas Porque hoxe queremos averiguar o precio xusto dunha actuación da Panorama. Pero claro, dirán vostedes, pero isto varía moito, se é o 15 de agosto, se é pola semana, verdad? Claro. Isto foi o problema con que nos encontramos o equipo do programa, porque varía moito o que cobra a Panorama. Eles a veces tamén van o que lle días, eles non... E encontrámonos con este problema de que varía moito, dependendo da data, da antelación que a contrates, e tamén nos encontramos que naide quería dicir canto cobraba. Hai alguén dunha comisión ou algo por aquí? Sí? A ver, deixa o micro aquí. Aquí, todo o que se fala, todo o que se vai falar aquí, é todo legal, Pues levastes a Panorama algunha vez? Nunca levastes a Panorama? Pero tú sabes máis ou menos canto cobra, que sei? En agosto. De verao, en agosto. 28.000 euros. 28.000. Iso o ano pasado. Non é cara, Este xa ainda non vivo o verán. Non é cara porque cobra o case mitad por un pregón e non levo eu solo. Bueno, pero que pasa? Como evidentemente varía moito o precio da orquesta, a pregunta é a seguinte, atención. Precio xusto, e isto é un dato exacto, completamente exacto, precio xusto da última actuación da Panorama en pesetas. Eso xa hai que traballar a cabeza, E isto temos o dato, de canto cobrou a Panorama na súa última actuación en pesetas que foi alá polo ano 2001. 2001, non? O euro entrou no 2002. Que aí empezamos a ser pobres todos. Vale, última actuación da Panorama en pesetas. Aí temos que intentar averiguar o seu precio xusto. Hoxe traemos un produto de luxo, a pesar de Lito, inalcanzable para moitos dos povos de Galicia. Un espectáculo que caga pola Super Bowl, con máis acrobacias e pirotecnia. Ben sabedes que, se non tocan outra, volcamos o camión. Pero saberías dicirnos cal é o prezo xusto da última actuación cobrada en pesetas da Orquestra Panorama? Aí vamos. Que tal? Tes unha idea, unha aproximación, algo? Sobre 2,5 millóns. Sobre 2,5 millóns de pesetas. Máis ou menos. Vale, primeiro temos que situar ben o que é o cambio, non? Quero dicir, 1 millón de pesetas, cantos euros son? 6.000 euros. Canto? 6.000. 6.000. Que claro, con calderilla non ando. O sea, 1 millón de pesetas son 6.000 euros.
Ahora mismo canta anda cobrando ahora por aí? 20, no? 30, dixemos. 25, 30, non? Vale. Que serían 6 por 5, 6 por 4. No, serían 4 millóns de pesetas ahora mismo, que cobran ahora. No, pasaba pesetas. Claro. Tú canto dices en pesetas? Pesetas, 2 millóns e medio. 15.000 euros la hora. Que son 15.000 da hora. Sí. Pero claro, pero sabes, hai unha cousa tamén. 1.000 euros de cando entrou o euro non teñe nada que ver con 1.000 euros da hora. Canto pode ser? O doble, o triple? Canto, vamos a ver, canto valía un café cando eran pesetas? 100 pesetas. 80, non chegaba a 100, Ves? No, 80. 80 80 céntimos. pesetas. Canto vale un café ahora? 2 euros. 2 euros. O doble, o doble. Solo subeu o doble a vida? No. Subeu máis. Subeu bastante máis. A vida subeu máis, o pasa cos pobres dos bares intentan non subir o café. Sí, sí, sí. Eso é o que pasa. E que máis? Non son 2 millóns e medio, pasáchete. Pasáchete con 2 millóns e medio de pesetas. 5.200.000. Dixo, pasáchete. Perdonade. Ah, pasou. Non estaba atento, que estaba vendo a tele. Estaba atento. Desde aquí a Gallega... Pasouse con 2 millóns e medio, En martes se levou E tú pensabas que era máis, Eu, Tú pensaste que era máis. botaba contas por 30.000 euros, máis ou menos. Vamos dar unha pista que eu creo que é importante. Esta última actuación en pesetas, mirade como é o panorama, sabedes que día foi do ano que se acabou as pesetas? O 31 de diciembre. Do 2001. Foi o 31 de diciembre, aproveitaron ata o último día, que sería nunha festa de fin de ano. Este é un dato importante, non estamos falando dunha verbena de Brao, estamos falando de... Sería nunha discoteca, supoño. Sabemos onde foi? Na Ramallosa 2000. Ramallosa, sí, Ramallosa. Ostras, Ramallosa 2000. Na Ramallosa. Dirá. Entón, claro, non cobraron tanto a mellor como unha verbena. 1.600.000. 1.600.000 pesetas. A que min agora fálame de pesetas e xa non sei ni o que é iso. Claro, que eu que estaba calculando máis ou menos polos precios de agora. 9.600 O sea, co euro entrou hai 24 anos, no 2002. Donde van tantos euros que levamos gastados? Donde están? Vale, é menos de 2 millóns. É menos de 2 millóns de pesetas. 1.800.000. 1.800.000, din por aquí, no. 1.800.000 no, 1,5 millón no. Señora, ¿está bien usted? Sí. É a sogra. É a sogra. Está moi ben. É que houve un follón, bo. Houve un follón hoxe con... ¿Qué pasó? O que tes ali, Francisco Manuel, pideu 3 entradas. Como? Perdón. Francisco Manuel. Sí. Pideu 3 entradas. Pero non se dou conta que tiña a sogra. E houve que traer igual, tu só vou quedarlle 4, un follón, bo. Deixa porque... O sea, tú pidiste entradas e non te acordabas que ainda estaba viva a túa sogra. Xa non me acordaba dela. Hai que estar pendiente. Ten todo o conocimiento. A gente tiña que dar cos bichos, non? E como te chamas? Delia. Delia, entón meteron a última hora. A última hora. Entrou por urgencias. Entrou por urgencias. Eso. Unha placa. Bueno, Se paga a plaza no coche, meteron a min. vas de Estaba a querer, mí da gasolina. vas de querer igual a teu sogro, non? Igual. Igual, sí, sí. Xenro. O xenro, ese xenro. Quero igual porque é bo. Sí, sí, sí. Porque é Entón, bo. que houve que metela a última hora. Sí. Joder, pois colleu un sitio para ir a última hora. Ostras. A verdad que sí. Menos dun millón e medio de pesetas. 1.300.000, no. 1.100.000. 1.100.000. E que agora dices 1.100.000 parece moitos cartos, verdad? Claro.
Eu acórdome cando era moi novo, unha vez, na época dos tonechos foi, unha vez tiña 6.000 euros. E claro, 6.000 euros daquela era 1.000.000 de pesetas. E dixen eu, isto non quero que teña que volver a traballar nunca máis. En serio que eu pensei, E mira, Mira. Bótalle aí, tírate. Tírate. 1.200.000. Menos de 1.200.000. 1.300. 1.300.000. No. Menos de 1.000.000 de pesetas. Sí. Pero claro, o dato que din é importante, que era fin de ano, discoteca Ramallosa. Canto? 900.000. Porque a mellor lles deu rabia, dixeron eles. Xa nacera Lito. Sí. Xa nacera, sí. Ao mellor dixo Lito, non lle vamos cobrar este 100 millón. Claro. Que nos dían 900. Vamos a comprobar, Mon, canto cobrou a Panorama, última actuación en pesetas, discoteca Ramallosa 2000, 31 de decembro de 2001, 900.000 pesetas. Cuidado. Dille aí a Lito que o firme. Ah, vale. Sí, veña, va. Esto firma o Lito, ahora mismo non vale para nada, pero cando morra él...